A Asunta respalda o labor dos centros de información á muller cun apoio este ano de 5 millóns de euros, un 10,5% máis que en 2020. A Conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, mantivo por videoconferencia unha asuntanza con directores dos CINS de Galicia, unha rede de 83 centros que presta a súden 182 concellos ás mulleres galegas que o precisan. A conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, mantivo unha xuntanza cos directores dos 83 Centros de Información á Muller de Galicia, a rede de apoio permanente ás mulleres galegas que o precisan, con especial atención ás vítimas de violencia de xénero. En total, este recurso presta servizo en 182 concellos galegos. Lorenzana informou unha xuntanza da convocatoria de asudas da xunta para este ano, que será de 4,9 millóns de euros. Unha contía que crece con respecto a 2020 nun 10,5% é que se suma os máis de 18 millóns de euros de apoio a estes grupos por parte da Administración Autonómica nos últimos cinco anos. Cada entidade local poderá recibir en 2020 un como máximo 45.000 euros e ata 120.000 euros no caso de solicitudes de xestión compartida. A titular de Emprego e Igualdade destacou que nos últimos cinco anos os traballadores e traballadoras dos centros de información á muller atenderon a máis de 46.000 mulleres e puso en valor este servizo pois pues, eh, vemos de vimos de manter unha reunión eh telemática con representantes e con persoal dos distintos CIMS, dos distintos centros de información a muller eh de toda Galicia. Temos 83 eh, centros de información eh que atenden a eh, 182 concellos, as muller de 182 concellos. Os CIMS son un instrumento magnífico, e mostra de colaboración entre a administración local de Galicia e a, eh, a Xunta de Galicia, neste caso é a Xunta a que colabora, financia a que subvenciona parte dos gastos destos centros municipales de información as mulleres. Son centros que atenden as mulleres con apoio psicolóxico, con apoio xurídico e tamén con apoio na inserción laboral. Correto de seguir garantindo un servizo de calidade, Lorenzana tamén avanzou que a Consellería de Emprego e Igualdades hasta deseñar o terceiro plan de formación para o persoal dos CINH, coa apertura de propostas de temáticas. Ao longo do 2020 levaronse a cabo seis cursos de formación que se desenvolveron de xeito virtual nos que participaron, 110 persoas. A aumentar un 10,5% o orzamento do apoio económico aos CIMS. Temos agora presupuestados 5 millóns de euros para eh, apoyar eh, económicamente estes centros. Son centros que nos últimos cinco anos venen, venen de atender a máis de 46.000 eh, mulleres eh, en toda Galicia. Por lo tanto, eh, vemos de trasladar ao eh, persoal de todos estes centros o noso agradecemento eh, o recoñecemento a todo o traballo que le van desenvolvido en todos estes anos, pero moi fundamental como mantiveron todas as prestacións e eh, atención, eh, como digo, psicolóxica, xurídica ou apoio ás vítimas de violencia de género. Na provincia da Coruña existen 29 5, que aglutinan 53 concellos, en Lugo hai 11 con servizo a 37 concellos. En Ourense están rexistrados 16 que prestan atención a 53 localidades. En Pontevedra hai 27 con servizo a 39 concellos.